En Pontevedra, o primeiro en achegarse ás urnas foi Miguel Anxo Fernández Lores. O candidato do BNG á alcaldía acudía aos 9:15 á Casa da Cultura de Marcón, acompañado, entre outros, de Lola do Pico, Guillerme Vázquez e o edil Alberto Ubiña. É moi importante que todo o mundo vote nunhas eleccións municipais e europeas, porque se deciden moitísimas cousas, polo tanto eu estou convencido de que vai haber unha votación grande, masiva, porque nos xogamos moito todos os pontevedreses e todos os galegos, non? Polo tanto, eu desexarlle un día espléndido, que todo vaya con normalidade e que gane o mellor. O segundo en votar nesa xornada foi o candidato de Marea Pontevedra, acompañado pola número 2, Teresa Casal. Luís Rei acudiu ás urnas ás 10 da mañá no Colexio Vilaverde. Como din en Malpica, o importante é pasalo ben e non levar ningún golpe, non? Espero que todo resulte ben e desde logo tamén para nós, porque iso redundará en beneficio dos pontevedreses. Moi contento acudiu a votar o candidato socialista. Tino Fernández, acompañado de outros membros da candidatura, achegouse ás 10:30 ao albergue de peregrinos. O voto é un arma de construcción masiva, non? É a forma que temos os ciudadanos de cambiar o mundo, de traballar polo futuro e, polo tanto, o importante é que a xente veña aquí, que vote, que participe. Confiado e animado, así presentouse o candidato popular ás 11:30 no Colexio Álvarez Limeses. Rafa Domínguez estaba arroupado pola súa familia e polo vicepresidente da Xunta de Galicia. Yo espero que tengamos un buen resultado, lo digo sinceramente. Yo creo que las expectativas que teníamos han ido mejorando. La campaña, estoy muy contento con cómo ha salido todo. La verdad es que la gente nos dice que hemos trabajado muchísimo y eso se ha transmitido. Yo creo que hemos podido comunicar el proyecto que tenemos para Pontevedra. Un dos últimos candidatos en votar foi Goyo Rebelga. Fixo sobre as 12 no Colexio de Campolongo. Que haya mucha participación, eso creo que es importante porque el ciudadano tiene cada 4 años la obligación y el deber ciudadano de expresar su opinión en las urnas y creo que hemos hecho una campaña limpia, sensata y creo que vamos a tener, digamos, el apoyo. Ao mesmo colexio tamén acudiu a votar Manuel Torres, o candidato de Vox en Pontevedra.